Bo día a todos e a todas os veciños do noso concello. Dende aquí, dende a Casa do Concello, a casa de todos, queremos mandarvos unha mensaxe de felicitación polas festas de Nadal. Xa sabemos que este é un ano raro, non vamos decir malo nin ruín, simplemente raro. Pero non por eso debemos pensar en negativo. Temos que pensar que todo isto vai pasar e acordarnos de todo o que non podamos celebrar este ano para celebrarlo ano que ven. Non me enrollo máis, só desexarvos un bo Nadal de miña parte, de toda a corporación, moito ánimo e aquí nos tedes ao Concello e a todos os que facemos parte del para axudar no que precisedes. Moito ánimo, feliz ano, bo Nadal.